Bueno, bos días. Empezamos. Vale, pois moi ben, nada. Bos días, e como sempre, acabamos de rematar o Consello da Xunta de Galicia e paso a relatar os asuntos principais. O primeiro, de Sanidade, o Consello da Xunta de Galicia nomeou a unha nova xerente, a unha muller para facerse cargo da xerencia do Servizo Galego de Saúde, Estrella López Pardo. Non saben, e coñecidos esta mañá se produciu o relevo na área sanitaria de Pontevedra Salnés, deixou o cargo a petición propia José Ramón Gómez, a quen máis lle agradezo máis de 5 anos de intensísimo servicio e dedicación nese posto, e foi designado novo xerente desta área sanitaria, o que ata o día de hoxe era xerente do Servicio Galego de Saúde, José Flores, que ademais unha vez tome posesión, nomeará tamén nesta área sanitaria un novo equipo directivo. Por lo tanto, deixo unha vacante no Sergas, agradecerle tamén a Xosé Flores todo o seu traballo durante este tempo como máximo responsable do Servicio Galego de Saúde. Esa vacante pasa a ser coberta por quen lles decía antes. A nova anterior directora xeral de Planificación e Reforma Sanitaria e nova xerente do Servicio Galego de Saúde, Estrella López Pardo, licenciada en Medicina e Cirurxía pola Universidade Complutense de Madrid, leva xa varios anos desempeñando diversos postos na estrutura directiva do Sergas, foi subdirectora xeral de Planificación Sanitaria, subdirectora xeral de Avaliación Asistencial, directora operativa do CHUS, subdirectora de Calidade de Atención ao Cliente na área de Santiago e directora de Procesos de Soporte na área sanitaria de Pontevedra o Salnés. Como ven, unha amplia experiencia neste tipo de postos e, polo tanto, vai asumir a xerencia dun organismo que coñece a perfección, desexándolle toda a sorte que continúe o excelente labor que desenvolveu José Flores durante estes anos, nada sinxelos nunca son, pero estes anos especialmente para o Servicio Galego de Saúde. Continuamos con acordos en materia sanitaria, en caso para a construción de 2 novos centros de saúde que empezan co acordo sempre necesario de aceptación das parcelas que ceden os concellos onde se van construir estes centros de saúde. A primeira aceptación é a cesión que fai o Concello de Muíños para edificar unha nova infraestructura sanitaria, un novo centro de saúde. O anterior, o actual, 36 anos de antigüedade, comparte máis espazo con vivendas municipais e necesita, por todas estas razóns, o Concello de Muíños unha nova infraestructura. Cedeu a parcela necesaria para construíla e, por lo tanto, agora avanzaremos no proceso coa previsión de licitar este mesmo ano as obras de construción deste novo centro de saúde que, ao contrario do que sucede agora, terá un uso exclusivamente sanitario, a parte de importantes melloras para pacientes e profesionais. É outro concello beneficiado por un acordo que vai determinar que empece o proceso para construir un novo centro de saúde é o Concello de Moaña. Ata agora hai un centro con claras necesidades de ser mellorado, está situado na Casa do Mar, o centro que se pretende facer vai triplicar a superficie actual. Xa temos preparados os pregos para licitar, a previsión é que en torno ao mes de setembro se poda facer a licitación por un valor de 9,3 millóns de euros. Estamos agardando a que finalice o período de exposición pública que determinou o Concello para completar o procedimento de cesión da parcela. En canto termine, empezará o proceso de licitación. O novo centro vai dispoñer de 8 consultas de medicina, 6 de enfermería, 2 de pediatría. Ademais, actuará como PAC mentras o Concello de Cangas non ceda a parcela para construir o PAC unificado ao Morrazo. En definitiva, terá melloras moi importantes por valor de 9,3 millóns de euros, que ademais engadirán non só as melloras en infraestructuras, tamén quero recordar que vai ter 3 plazas en propiedade que se van cubrir neste centro de saúde de Moaña gracias á convocatoria de especialista en primaria que a Xunta fixo este ano. Hai 3 plazas que irán a Moaña. Outro acordo en materia de sanidade, continuamos cun investimento e van xa casi este ano, só este ano 2022, 90 millóns de euros na sanidade pública galega para novos aparellos e incorporación das novas tecnoloxías no campo da medicina tamén. Hoxe autorizamos no Consello da Xunta a compra de 7 equipos de hemodinámica para varios dos principais hospitais da Comunidade Autónoma de Galicia. 6 millóns de euros en equipos de hemodinámica. Saben, aparatos de cardioloxía intervencionista, van mellorar a capacidade diagnóstica, van facilitar decidir o tratamento máis axeitado para o paciente. En definitiva, melloras importantes derivadas destes equipos. Se van instalar xa entre este mesmo ano e o vindeiro, dependendo das obras de adaptación que hai que facer
nos espazos dos hospitais para colocalos, pois xa digo, o ano que ven estaría rematado a instalación destes 7 equipos. Un vai ir ao Álvaro Cunqueiro, 2 equipos, perdón, que se van renovar este mesmo ano, xa están preparados os espazos. No Hospital da Coruña se van a instalar tamén 2 novos equipos, un este ano e outro no ano 2023. O Clínico de Santiago este mesmo ano terá un novo equipo. O Hospital de Ourense no 2023 terá un novo equipo e o Montecelo, no Hospital Montecelo de Pontevedra tamén no 2023. Ahora mesmo están compartindo a sala de hemodinámica con unha sala coa sala de rayos e vai permitir este novo equipo instalalo nunha sala específica. Bueno, xa digo, son innegables as ventaxas da renovación destes equipos, máis modernos que os que hai actualmente. No caso de Pontevedra non ten que compartir con outros servicios. Por darles unha idea máis, vai mellorar nun 15% a taxa media destes aparatos por cada 100.000 habitantes. Por tanto, nos situamos por encima da media estatal, mellorando en canto a disposición nos servicios públicos de saúde destes aparatos por cada 100.000 habitantes. Xa recordo, insisto, 90 millóns de euros neste ano 2022 van xa investidos en mellorar os aparellos, as novas tecnoloxías na sanidade pública galega. Outro acordo en materia de sanidade, seguimos potenciando, está un pouco conectado coa anterior incorporación de novas tecnoloxías, todo o que é a digitalización da nosa sanidade pública. Por lo tanto, isto require moitas operacións de envergadura e hoxe aprobamos un acordo marco por 30 millóns de euros, pois eso, para seguir digitalizando a nosa sanidade. Isto que permite, sobre todo, gañar tempo, ser máis áxiles a hora de facer as contratacións subseguintes en materia de digitalización. Imos seleccionándose varias empresas que despois poderán optar os servicios que se vayan demandando, avanzamos, como digo, na tramitación, xa vamos encamiñando proxectos prioritarios, todo o que ten que ver coa implantación, con seguir implantando a historia clínica, a plataforma tecnolóxica para reducir burocracia na actividade sanitaria, moi importante, sobre todo na primaria, seguir mirando os cales de comunicación coa cidadanía, seguir potenciando a rede de centros inteligentes do Sergas, aproveitar moito máis as potencialidades tamén no eido sanitario do Big Data e inteligencia artificial, en definitiva. Moitos avances en materia de digitalización da nosa sanidade pública que tamén son moi necesarios e que este acordo marco por 30 millóns de euros vai posibilitar. Cambiando de Consellería, Vicepresidencia Segunda, hoxe acordamos, logo que, como saben, así o transmití na rolda de prensa posterior a miña reunión co presidente do Goberno, con Pedro Sánchez, eu lle comentei que a Xunta de Galicia, xa o coñecía, tiña convocar ao día seguinte, ademais, saliron no Diario Oficial de Galicia xa as convocatorias específicas das sudas por consellerías que agora mesmo están en fase de petición para os afectados dos incendios de Caurel e Valdeorras, e transmitín a necesidade de que o Goberno Central se implicara tamén nestas axudas. É certo que xa pasaron 2 semanas, as axudas da Xunta de Galicia, vostedes saben, están xa convocadas e en fase de poder ser solicitadas para poder ser abogadas canto antes. O Goberno Central, outro día o delegado do Goberno se dirixía ao vicepresidente segundo reclamando información sobre os danos producidos nos incendios e, polo tanto, por entender, como mo escoitarían decir nos 2 acordos que adoptou o Consello da Xunta de Galicia sucesivos sobre as axudas para os danificados por incendios. A burocracia ten que ser a mínima posible. Aquí o que temos que ter e o que se nos pide é a agilidade. Si é necesario, aunque na miña conversa co presidente do Goberno, e según di aquí a asesoría xurídica non é un requisito imprescindible para que se activen as axudas do Goberno Central, digo, nese espírito colaborativo e nesa intención tamén de que o Goberno Central, con independencia dos datos que lle poidamos, xa se lle van pasar o informe que fixo a Axencia Galega de Protección Civil e os que vayamos tendo conforme cheguen as peticións de axuda, vemos que o Goberno Central, sen ninguna dúbida, unha cuestión sobre todo de vontade política, pode recabar os seus propios datos. En todo caso, se é necesario para activar todo iso que a Xunta de Galicia faga a declaración que o seu nome técnico, de acordo coa normativa actual estatal, é zona afectada gravemente por unha emerxencia de protección civil, o Consello da Xunta de Galicia fará esta petición formal. Insisto, non era necesaria, polo menos non era imprescindible que o fixera o Consello da Xunta de Galicia, pero entre calquera dúbida e se iso sirve para activar e para aumentar a percepción por parte do Goberno Central de que é necesario implicarse nas axudas, non temos absolutamente ningún problema en facelo e ir facilitando datos que, insisto, se poden recabar tamén sin ningún problema e debería facerse, e espero que así se faga, por parte do Goberno Central para declarar, xa digo, esta
comúnmente coñecida como zona catastrófica, o nome técnico é zona afectada gravemente por unha excepción de protección civil, sería nos concellos de Folgoso, Caorel, Quiroga, Póvoa, Brollón e Oincio, e en Ourense, no de Barco de Valdeorras, Carballé de Valdeorras, Rubiá, Oimbra e Verín, polos incendios comenzados hai 2 semanas. Se trata de que todas as administracións nos activemos e se isto pode servir para incentivar esa necesidade, esa percepción de que é necesario, absolutamente, como transmitido o presidente do Goberno, ninguna cuestión, ninguna discusión en facelo. Eu o que espero é que esa mesma asilidade que estou demandando e que creo que demostramos na Xunta de Galicia, que como hai que facer as cousas para pedir aos demais, se observa a partir de ahora no Goberno Central. Cambiando de consellería, responsable das infraestructuras, un acordo importante relacionado coa construción da variante no Concello coruñés de Ribeira. Vimos de aprobar no Consello da Xunta de Galicia o expediente de información pública, o proxecto de trazado e o estudo de impacto ambiental para construir a variante de Ribeira. Son 10,3 millóns de euros, incluirá tamén expropiacións, de logo vai supoñer facer realidade unha infraestructura estratégica para a comarca. Dará novos accesos ao casco urbano, conectará a autovía do Barbanza coa estrada da costa, en definitiva, mellorará moito a conectividade por estrada desta importante vila da provincia da Coruña, do Barbanza. Van ser 5 glorietas, un paso inferior, 2 viadutos, 6 muros, xa hai trámites avanzados, xa recibimos o visto bo das administracións afectadas, a declaración de impacto ambiental está aprobada e agora o que temos que facer é seguir avanzando na tramitación para facer realidade esta infraestructura. O primeiro, como digo, o proceso expropiatorio do chan que sexa necesario para facer a obra. No outono empezaremos o proceso expropiatorio. Ao mesmo tempo, continuamos acabando de perfilar o proxecto construtivo e a nosa intención é inmediatamente despois licitar estas obras por 10,3 millóns de euros. Cambiando de Consellería de Medio Rural, aprobamos as axudas que destina esta Consellería para actividades no medio rural, pero actividades non agrícolas, ou polo menos non especificamente agrícolas. Se vai publicar mañá no Diario Oficial de Galicia unha nova convocatoria, 2,5 millóns de euros, non é a primeira vez que se fai este programa, para apoiar os investimentos, como decía, en actividades non especificamente agrícolas no medio rural. Agardamos axudar sobre 60 proxectos, vistos os antecedentes de anteriores edicións. Levamos xa 15, dende o ano 2016, 15,1 millóns de euros para este tipo de investimentos. A convocatoria que hoxe aprobamos é de 2,5 millóns de euros, e xa digo, son os últimos proxectos apoiados con estas axudas, proxectos turísticos, proxectos ligados a artes gráficas, proxectos ligados a elaboración de artesanía, xa digo, coa intención de diversificar o emprego no rural e apoiar o asentamento de población. Xa digo, 15,1 millóns de euros nos últimos 5 anos. É unha estimación de creación de postos de traballo a toda agora, sin contar os que hoxe convocamos, de 337 novos postos de traballo no rural o abeiro destas axudas. Cambiando de Consellería do Mar, hoxe aprobamos o programa, a incorporación de varias entidades ao programa de ciencias mariñas que impulsa a Consellería do Mar. Acordamos a incorporación de entidades de investigación, de centros e universidades a este programa, Ciencias Mariñas de Galicia, 10 millóns de euros que se van a dedicar a investigación sobre o desenvolvemento sustentable no medio mariño. Ao final se trata de apoiar a actividade de ao redor de 250 científicos, repartidos, agrupados ao redor tamén de 90 grupos de investigación e incluídos ou traballando en 6 centros da Xunta, 3 das 3 universidades públicas de Galicia e 4 centros do Consello Superior de Investigacións Científicas. Son 38 actuacións as que pretendemos amparar con este programa de 10 millóns de euros do programa de Ciencias Mariñas de Galicia, 3 eixos principais. Unha estrategia para monitorizar o sistema mariño, ao final o que se trata é obter unha plataforma de datos e aportarlos ao Centro de Supercomputación de Galicia para que extraiga conclusións que favorezcan futuras investigacións. Tamén o segundo eixo é facer moita incidencia en todo o que ten que ver coa produción acuícola sustentable e abastecimento estable de semente, mellorar a prevención de patoloxías nos cultivos acuícolas, todo o que ten que ver con iso. E, por último, o terceiro eixo relacionado coa transformación socioeconómica no medio mariño
e a potenciación da chamada economía azul e integrar moito máis na investigación dos recursos mariños a física, a química ou a bioloxía. Estos serían os tres eixos aos que imos dedicar estes 10 millóns de euros da Consellería do Mar. Seguindo tamén con investigación, pero cambiando de Consellería de Educación, hoxe tamén aprobamos a creación ou millora de 3 centros de investigación, un en cada unha das 3 universidades públicas de Galicia. 6 millóns de euros o importe total do acordo do Consello da Xunta de Galicia. Xa digo, un centro de investigación en cada unha das 3 universidades. Un irá por valor de 950.000 euros en Ferrol, redacción do proxecto para o novo centro de investigación en industria intelixente no campus industrial de Ferrol, Universidade da Coruña. Queremos que o novo centro de investigación dispoña de laboratorios e todas as ferramentas orientadas aos retos de Industria 4.0, 950.000 euros. O segundo investimento, 4,8 millóns de euros, iría ao Instituto Galego de Física de Altas Enerxías no Campus Sur, que é un centro de excelencia no campo da física, precisa máis espazo, a súa actual sede no Monte da Condesa quedouse pequena, e, polo tanto, destinaremos 4,8 millóns de euros a unha nova sede. E, por último, Universidade de Vigo, queremos axudar a que o Centro de Investigación Mariña, unha peza clave na observación oceánica e recursos mariños, se traslade da súa ubicación actual na illa de Toralla aos terreos da antigua Etea para favorecer e propiciar o seu crecemento. E isto destinaremos 324.000 euros. En definitiva, xa digo, 6 millóns de euros en total destinados ás 3 universidades galegas con diferentes cuantías e finalidades e co obxectivo común de incrementar a nosa capacidade científica, seguir liderando investigación xunto coas universidades e seguir sendo asentes tractores no I+D+I. Sin cambiar de consellería, pero sí de materia, Consellería de Educación, hoxe dimos o visto bo a unha nova liña de axudas á industria cultural, 1,3 millóns de euros para que tanto autónomos como empresas se sigan modernizando e poidan seguir mellorando a súa competitividade. Axudas que poden ir ata 100.000 euros en apoios, 80% do gasto subvencionable e un orzamento mínimo de 25.000 euros. 1,3 millóns de euros poderán optar a maior parte dos asentes culturais, excepcionando salas de cine, salas de artes escénicas ou de música, porque xa contan con liñas de axuda específicas. O resto poderían concurrir a estas axudas por 1,3 millóns de euros que aprobamos hoxe no Consello. Cambiando de consellería, hoxe aprobamos tamén un importante acordo en materia de loita contra a trata, o primeiro plan galego de loita contra a trata, unha das lacras que teñen como vítimas predilectas mulleres, o que máis grave todavía, mulleres de moi corta idade, a nenas, e, polo tanto, temos que seguir loitando entre todas as administracións para erradicar esta lacra. E, polo tanto, aprobamos o primeiro plan galego contra a trata de seres humanos con fins de explotación sexual 2022-2024. 7 millóns de euros, co foco principal en seguir fortalecendo os recursos de atención ás vítimas. De feito, destes 7 millóns de euros, 6,3 irán destinados a esta finalidade, e tamén cunha circunstancia que creo que vou a salientar. Isto está feito en colaboración coas entidades que diariamente loitan contra a trate, polo tanto, son os que máis elementos de xuicio e máis coñecemento e máis suxestións útiles poden facer para elaborar este plan que os aprobamos. A Rede Galega contra a Trata participou activamente na súa elaboración. De feito, as 59 medidas que ten este primeiro plan, máis do 60% son medidas planteadas directamente dende a Rede Galega contra a Trata e incorporadas e dotadas económicamente. Xa digo, son 59 medidas, por salientar algunhas das máis importantes. Seguiremos traballando no fortalecemento da saúde mental das vítimas, a veces moi danadas despois de ser vítimas da trata, seguir apoiando especialmente as persoas menores que foron vítimas da trata, buscando a súa reunificación familiar, reforzar as políticas de emprego, incentivos á contratación das vítimas de trata, tamén fomentar o seu propio autoemprego e tamén incrementar as inspeccións nos locais onde se exerce a prostitución. Xa digo, en definitiva, medidas dirixidas directamente en colaboración coas entidades que están loitando diariamente contra a trata para contribuir a erradicar esta lacra. Cambiando de consellería, a Axencia Galega de Novas Tecnoloxías, aprobación da plataforma de mobilidade 4.0. Por dareis un dato que mete un pouco en contexto a importancia do transporte público por estrada en Galicia, o transporte regular. Nesta primeira mitad de 2022, 15 millóns de viaxeiros
empregaron o transporte regular por estrada en Galicia. Por lo tanto, isto, xa digo, dá unha idea da importancia da súa crecente utilización e da necesidade de que sexa un transporte cada vez máis sostible. Eso tamén se logra incorporando cada vez máis as tecnoloxías que así o permitan. Por lo tanto, hoxe o que fixemos foi aprobar o contrato para poñer en marcha a plataforma de mobilidade 4.0 por un valor de 9,4 millóns de euros. Que vai permitir esta plataforma cando que hoxe se pon en marcha o procedimento de licitación cando este funcionando? Pois, por exemplo, incorporar un app móvil de moi fácil uso que permita ao usuario dispoñer de toda a información en tempo real de toda a oferta de transporte público de Galicia, de todos os modos de transporte alternativos ao vehículo privado, da súa situación e información en tempo real de cada recurso. Tamén incorporar un sistema de rexistro, pago e reserva de servizos que, por exemplo, permita ao viaxeiro aboar a súa viaxe simplemente co móvil, simplemente pasando polo escane identificar o lugar onde se sube e onde se baixa, o sistema calculará o custe da viaxe, procederá ao seu cobro, simplemente todo isto facendo dende o móvil. Sin ninguna dúbida, isto vai supoñer un salto adiante, un incentivo, especialmente entre a xente nova, pero non só para seguir utilizando o transporte público e, polo tanto, para seguir impulsando en Galicia un transporte sustentable que, como les decía, solo no primeiro semestre do ano 2022 supuso o desplazamento de máis de 15 millóns de viaxeiros. Ou 15 millóns de desplazamentos, vamos. Outro acordo, Vicepresidencia Primeira, préstamos reembolsables no programa Galicia Inviste. 11 millóns para promover a competitividade de PEMES e autónomos. É un programa, non é a primeira edición, dende o ano 2018 permitiu apoiar xa 280 proxectos por máis de 100 millóns de euros. A convocatoria deste ano é por un importe de 11 millóns de euros. Permite ampliar e diversificar proxectos empresariais, o apoio a posta en marcha ou mellora de novos alosamentos, cando os que piden estas axudas, estes préstamos, son empresarios turísticos, compra de equipamento productivo en xeral para que funcionen os negocios. A cantidade mínima serían 25.000 euros, a máxima 900.000 e se apoiaría ata un 35% do investimento si quen solicita é unha pequena empresa. Hai unha novidade este ano importante que cando o investimento supere o medio millón de euros, estamos falando de préstamos, habería unha parte que non sería reembolsable, por lo tanto se convertiría en axuda a fondo perdido. Insisto, 11 millóns de euros dende o ano 2018, 280 proxectos aprobados por máis de 100 millóns de euros. Consellería de Emprego, aprobación do chamado bono Nova Oportunidade. O explico. A pandemia do COVID tivo un impacto moi significativo, todos saben, en moitos autónomos, moitos tiveron ou que reorientar a súa actividade ou, en moitos casos, cesala definitivamente. Por lo tanto, a obrigación das administracións, agora que a COVID non é o problema que eran os tempos máis duros, cando a xente, todos estes autónomos que tiveron moitas dificultades ou directamente, como decía, deixaran a súa actividade, si queren ter unha segunda oportunidade, consideramos da Xunta de Galicia que obriga as administracións, dende logo a nosa, incentivalos para que poidan volver a intentalo. Por lo tanto, aprobamos este bono Nova Oportunidade para que eses autónomos que quieran volver a emprender dispoñan de axudas. Ata que cuantía? 10.600 euros. Vimos de multiplicar por 5, non é a primeira edición. Esta edición nova ten unha serie de novidades importantes, pero a principal é que pasamos de 1 millón de euros a 5 millóns nesta convocatoria que hoxe aprobamos. Calculamos que se podrían beneficiar ao redor de 500 traballadores, 500 autónomos que, xa digo, teñen unha segunda oportunidade para reorientarse ou simplemente para volver a intentalo se cesaran a súa actividade durante a pandemia. Se permite, non se permitía na primeira edición, que se poida cambiar de sector, é dicir, un autónomo pode cambiarse de sector e intentalo nunha nova liña de negocio que non ten por que estar relacionada coa que viña desenvolvendo antes da pandemia. E xa digo, estamos falando de 9.000 euros, ata 9.000 euros para apoiar a creación dun novo negocio, para intentalo por segunda vez, e a maiores, e compatible con estes 9.000 euros, 1.600 euros para un bono, que chama bono formación ou mentoring, é dicir, mentorizarse en xerencia, comercio, marketing, asesoramento, seguimento para que poida volver a arrancar a súa actividade. Xa digo, son compatibles, por lo tanto, a axuda podría chegar ata os 10.600 euros e a cuantía global son 5 millóns nesta edición.
Remato con acordos en materia, importantes acordos en materia de política social, un investimento total, dos que vou dar conta, divididos en 3 acordos, de casi 37 millóns de euros. Ademais, investidos, como no caso do Plan Galego contra a Trata, falando previamente, buscando apoio das entidades que máis coñecen o sector e que, por lo tanto, máis poden aportar tanto no seu deseño como despois na súa execución. O primeiro ten que ver con potenciación do voluntariado, seguimos potenciando o voluntariado con un convenio, sería o primeiro acordo de 306.000 euros, e o que buscamos é un proxecto pineiro para que ata o mes de outubro e dende agora 80 mozos de 8 países europeos en distintas rutas do Camiño de Santiago poidan facer importantes labores, acompañar a grupos con discapacidade, traballar na concienciación ambiental dos peregrinos, creación de recursos digitais sobre experiencias no camiño, contribuir a ter un camiño seguro, axudos hospitaleiros na acollida dos peregrinos onde fora necesario, en definitiva, apoio a través do voluntariado deste programa, para o seu desenvolvemento, estamos falando de voluntarios, pero para toda a infraestructura necesaria, primeiro convenio, 306.000 euros para que 80 mozos de 8 países poidan facer o seu labor de voluntariado nas diferentes rutas do Camiño de Santiago. Este sería o primeiro acordo. O segundo, unha orden dirixida a centros sociais para a construción ou rehabilitación de centros de atención de iniciativa social. Estamos falando neste acordo de 13 millóns de euros durante os próximos 4 anos para que as entidades sin ánimo de lucro poidan ou ben construir novos equipamentos de atención a persoas maiores ou con discapacidade ou emprender obras de mellora e adquisición de equipamento que busquen a modernización dos centros cando estes centros xa existen. 13 millóns de euros. Entre este ano 2025 serían 5 millóns de euros no ano 2022, 6 millóns de euros no ano 2023, 1 millón no ano 2024 e 1 millón no ano 2025. É dicir, a práctica totalidade se centraría destes 13 millóns xa entre este ano e o ano que ven. Que se vai exixir? Pois, lóxicamente, tanto as novas construcións como as mellores que se quedan facer estén nas novas tendencias en materia de coidados, accesibilidade universal, distribución modular de estancias, unidades de convivencia máis reducidas, todo o que agora se busca nas novas tendencias e nos novos coidados que se dan neste tipo de centros. Cada proxecto poderá beneficiarse dunha cuantía máxima de 2 millóns de euros, e xa digo, se trata de obras que se realicen entre o 1 de xaneiro xa poderían estar realizándose, convocamos agora, pero podrían acollerse proxectos que se empezaran a executar este ano, de 1 de xaneiro deste ano, ata o 30 de novembro de 2025. E último acordo en materia de política social é o que nos permite colaborar coas entidades sociais para a asignación do 0,7% no IRPF cando, a hora de facer a declaración, os galegos e galegas deciden tachar ese 0,7% destinado a fines de interés social. Isto supón este ano 19,1 millóns de euros, que desde o ano 2017 están sendo xestionados polas comunidades autónomas e, por tanto, tamén pola Xunta de Galicia. Até ese ano, esta distribución se facía directamente do Goberno Central, en virtude dunha sentencia do Tribunal Constitucional. A partir dese ano, somos as comunidades autónomas as que, en colaboración, polo menos no caso de Galicia, coas entidades do terceiro sector, facemos esta distribución de axudas, que este ano son 19,1 millóns de euros. Para que? Pois para asistencia a maiores, a persoas con discapacidade, a infancia, a mocidade, especialmente nos casos de exclusión social. Son as liñas de financiamento moi agardadas, a cantidade é importante, que ademais se engaden a outras axudas, como a orden de entidades de inclusión social, que aprobamos recentemente. Recordarán neste mesmo Consello da Xunta de Galicia, pois estas cantidades se engadirían, foron 7,2 millóns de euros, ou irían estes 19,1. O ano pasado, por darlles unha idea, con estas cantidades se puseron en marcha 572 programas e colaboración con 132 entidades do terceiro sector. Financiamos gastos correntes dos programas que se poñen en marcha en colaboración coas entidades e tamén investimentos referidos a novas obras, novos equipamentos, rehabilitación, adquisición de vehículos adaptados. En definitiva, é unha finalidade moi amplia en concordancia con os recursos que tamén son amplios. Xa digo, 19,1 millóns de euros en base a esta recaudación do 0,7 do IRPF, que se engade os outros acordos en política social dos que lle din conta, e este mesmo Consello para fines de interés social en colaboración coas entidades 37 millóns de euros. Por lo tanto, unha cantidad importante, acordos importantes tamén en materia de política social. Estes serían os
os acordos máis salientables deste Consello, como sempre queda a súa disposición para as preguntas que desesen facer. Sí, presidente, eu quería saber que información nos pode dar sobre os incendios registrados nas últimas horas, nomeadamente o de Verín, e máis cal é a súa impresión sobre a orixe deses sinistros. E unha segunda cuestión, que valoración fai de que quede fora do PERTE de automoción Stellantis? Sí, bueno, sobre os incendios, primeiro, o que é fundamental, o advertíamos estes días, non? Efectivamente, hai moitas circunstancias que están influindo nos incendios que vimos este ano, a sequía prolongada, o cambio climático, sin ninguna dúbida, pero, por desgracia, na orixe de moitos incendios vai estar sempre a man do home e o que é máis grave, a man do home intencionadamente, non hai ninguna dúbida á vista dos focos que se veían onte en Verín, varios focos separados, moi pegados ás casas da súa orixe intencionada e da súa intención criminal. Por lo tanto, a valoración é que, parte de ser un delito, o que decimos sempre, son investigados e perseguidos, e, dende logo, se dá cos culpables postos a disposición da xustiza por un delito moi grave, decir que, ademais do dano ambiental, cando encima se prende tan cerca das vivendas, están poñendo en perigo xa non só as vivendas e os bens da xente, sino a súa propia vida. Por lo tanto, un chamamento se se pode, a quen se lle ocurre prender estes lumes, se pode facer un chamamento a un pouco de cabalidade ou moralidade, comprendo que é difícil, pero tamén un chamamento a colaboración da población. Calquer indicio, calquer dato que poidan dar para localizalos vai ser sempre moi benvido e utilizado de acordo coa lei para intentar dar cos culpables. Según me decían esta mañán, a situación era bastante mellor que no día de onte, onde saben que hubo que cortar na zona de Verín a autovía, hubo que declarar unha estación 2 porque os prenderon moi cerca de moitas vivendas. Ahora había un foco todavía que podía estar dando certos problemas, o resto da situación mellorara moito, e o mesmo en Arbo, había algunha zona todavía que está dando problemas, pero a situación mellorou moito con respecto ao día anterior. Saben que en Arbo a orixe do incendio, se parece ser, veu que se outra circunstancia na que hai que seguir traballando dun incendio na parte portuguesa que se trasladou, cruzou a fronteira, entrou en Galicia por Arbo. Eso tamén é unha circunstancia na que temos que seguir traballando con eses programas de colaboración en materia de emerxencias que parece ser que non son dabondo todavía. Respecto a Stellantis, bueno, pois, que esa sola circunstancia de que o primeiro fabricante de automóviles en España, a fábrica que produce casi a cuarta parte dos automóviles que se producen en España, se queden fora do PERTE do automóvil. E agora vexamos que unha cantidade moi importante do que se iba a dedicar ao PERTE do automóvil sigue todavía sin adxudicar, pois eso evidentemente quere decir que algo se fixo mal, algo non está ben diseñado. Cando se nos dixo, como se dixo, que priorizáramos os proxectos máis potentes, os proxectos con máis futuros, os proxectos que permitirían crear máis emprego. Cando o resultado é que unha fábrica tan potente como Stellantis se queda fora, pois, en fin, algo se está facendo mal, insisto, dende quen o diseña, que é o Goberno Central, que se reservou todas as capacidades para facer este diseño, que ten a día de hoxe de 3.000 millóns de euros contemplados no PERTE do automóvil, menos da cuarta parte executada. A estas alturas é unha fábrica tan potente como Stellantis fora. Eu creo que aquí hai indicios claros de falta de capacidade de xestión, e outro día transmitille a Pedro Sánchez a necesidade de buscar unha solución para Stellantis, non que é implantesable que se poidan quedar fora destas axudas, e tamén ofrecinlle a Xunta de Galicia para ser parte de calquera solución. Me dixo que se estaba traballando, o que eu transmitín, que se estaba traballando nunha solución, sin concretarme nada. Espero que sexa verdade, porque a primeira oportunidade clarísima, que era diseñar un PERTE que permitira a entrada dos proxectos que tiña de plataforma eléctrica Stellantis, sobre todo, insisto, tendo en conta que o 75% está sin executar, e se quedou fora, eu agardo que a partir das cousas se fagan mellor.
Hola, boa tarde. Sobre os cambios na área sanitaria do Salnés e de Pontevedra e do Sergas, quería saber, a parte dos cambios no equipo directivo da área sanitaria, que medidas de xestión e de recursos de persoal se van poñer en marcha para solucionar os problemas que atravesa a área sanitaria e por que se escolleu a José Flores para sustituir ao que era o xerente da área sanitaria. Sobre as medidas enerxéticas do Goberno, vostede que as calificou de cosméticas, me gustaría saber cales proporía vostede, cales considerare que serían as acertadas, en todo caso, que lle parece que a señora Ayuso se negue a aplicar estas medidas cando hai uns días o presidente do Partido Popular propoñía algunhas similares. En último lugar, sobre turismo en Xacobeo, considera que as imaxes que estamos vendo estes días de peregrinos en Santiago representan o modelo turístico que debe ofrecer Galicia? Gracias. Un momentiño. Cal era a segunda pregunta? Era a última sobre... Ah, vale, sí, sí. Vale. Vale. Vamos a ver, a primeira, bueno, as razóns de propoñer a José Flores é porque sempre que se intenta cobrir un posto se intenta acertar coas persoas. Pode haber moitos candidatos bons, pero sin ninguna dúbida José Flores fixo, na miña opinión, e que é unha opinión xeral, unha moi boa labor como xerente do Servicio Galego de Saúde, por lo tanto coñece ben o tema. Todo indica que podría facer tamén un magnífico labor como xerente da área sanitaria de Pontevedra Salnés, ademais coa garantía de que a persona que vai sustituir creo que tamén ten todas as garantías para ser unha boa xerente. Por lo tanto, intentar acertar coa mellor persona nunha área que necesita esa boa xestión, xa digo, agradecendo o labor do xerente e entendendo a súa petición de relevo, creo que temos que ter un especial cuidado en acertar coa persoa para que siga aplicando as medidas que diseñou a Xunta de Galicia, a Consellería de Sanidade, para facer frente aos retos e as situacións que ten a mesma atención primaria e que buscan intentar, nun momento tan complicado, sempre foi, todas as épocas estivais foron complicadas desde un punto de vista de cobertura de prazas, os persoal ten dereito ás vacacións e, polo tanto, ten dereito a disfrutalas e non son o mesmo os meses do brao que o resto dos meses, dese punto de vista, creo que eso todo o mundo entende, engadido a que estamos falando, ademais, de algunhas zonas onde crece moito a población e todo eso obriga a unha planificación que está en marcha e o que hai que facer é ter bons profesionais para poder aplicala. Coñecen todas as medidas postas en marcha por la Xunta de Galicia, dende esas aportacións económicas para as que prolonguen as jornadas, eses incentivos para a cobertura de prazas en lugares de difícil cobertura, cunha maior retribución, o mecanismo das intersubstitucións dos que daba conta a semana pasada, a reclamación non atendida, polo menos a día de hoxe, iso o presidente do Goberno que a entendía e tomaba nota, pero nada máis sobre a imperiosa necesidade de creación de máis plazas MIR, non só pedimos nós, e, polo tanto, esas son as medidas en marcha, as que dependen de nós, creo que están en marcha. As que dependen de outras administracións, especialmente ISA, están comprometidas, entendidas o problema, pero a día de hoxe nada actuado. Sobre as medidas enerxéticas, bueno, eu decía onte, eu creo que a verdadeira, por desgracia, o verdadeiro aforro enerxético ven das familias e das empresas ante a imparable subida da luz e dos costes da electricidade e da enerxía, que iso é un aforro casi a forza. Por lo tanto, o Goberno que debe darse conta é de que fora destas medidas, na miña opinión, cosméticas, que ademais trasladan toda a responsabilidade, como en tantas cousas que está facendo o Goberno Central, sin falar con ninguén, e dende logo podo dicir que coas comunidades autónomas, coa Xunta de Galicia, isto non se falou en absoluto, destas medidas nos enteramos cando llas contou en roda de prensa a todo o país o presidente do Goberno, coa diferencia de que tamén nos enteramos que somos as comunidades autónomas as encargadas de vixiar o seu cumprimento, as encargadas de reaccionar frente a un incumprimento de unhas medidas que con nos nin se falou, nin se comentou e que, dende logo, en absoluto van a ter eficacia que tería ter feito unha transición enerxética pensada coa cabeza, sin demagoxias e entendendo que é a compatible a sostenibilidade ambiental, a preservación do planeta, a loita contra o cambio climático e medidas racionais que non levaran, por exemplo, o peche da Alcoa, a incertidume que hai ahora mesmo sobre a central térmica das Pontes, a tantas cousas que están demostrando que, polo menos respecto a Galicia, non se está acertando con a transición e está vendo todas estas consecuencias. Creo que, o decía onte tamén, a Xunta de Galicia sempre cumpre a normativa e, por lo tanto, podemos non estar de acordo, como non estamos con como se fixeron as cousas, co contido, pero a nosa obrigación
e cumplíalles o que vamos a facer. Así entendín tamén que a presidenta, vostede me preguntaba pola presidenta da Comunidade de Madrid, escoitaba onte o vicepresidente, non sei si matizando, que decía a presidenta aclarando, decía que non estaba de acordo, que estaban estudiando a posible inconstitucionalidade, pero que, en todo caso, sí que así van a acatar. Creo que o que hai que facer, eso non quere decir que estamos de acordo en absoluto, e eso non quere decir, como estou dicindo, que non vai solucionar ni moito menos o problema. Se iso deixa tranquilo o presidente do goberno, o señor Sánchez, o deixa tranquilo o goberno central pensando que eso todo o que había que facer e ahora que se encarguen outros, sinceramente, nin están aceptando nin van resolver o problema. E, por último, bueno, eu creo que estamos nun ano sacobeo e, por lo tanto, mentras a afluencia de peregrinos se produza con civismo, con orden, sin molestar a ninguén, máis alado do que poda supoñer a presencia de moitas persoas nun momento dado, que eu creo que eso non perxudica a ninguén, sino todo o contrario. Outra cousa son posicionamentos máis ideolóxicos, depende de quen veña, se xulga a súa actitude de unha maneira ou de outra. Eu creo que todo o mundo é benvido mentras actúe con civismo e mentras actúe respetando os demais. Por lo tanto, eu creo que estamos escoitando estes días de non estar de acordo con que determinadas persoas acudan durante días concretos nun número moi importante como peregrinos a Santiago, creo que eso é mezclar a ideoloxía con datos objetivos. Dende logo, esa Xunta de Galicia con ninguén o vai facer e, por tanto, tampouco vai facer neste caso. Bos días, presidente. Quería volver unha das preguntas anteriores que lle fixeron sobre o cumprimento das medidas de aforro enerxético. En parte implica no traballo, por exemplo, da Policía Autonómica, van ser instruccións á Policía para que as cumpra, xa teñen previsto como facelo, porque controlar a temperatura en sitios non parece sinxelo, non? Sí. Logo preguntaré tamén polos retrasos dos trenes de abril. Agora estupou unha especie de pelea entre Renfe e Talgo. Se creen que aporta algún tipo de solución e como ve esa pelea? Bueno, mire, me decía cando non estamos de acordo coas medidas que acaba de aprobar o Goberno e trasladarnos a responsabilidade. Perdón, non sei se acabou. Quería facerlle unha máis, se pode ser, sobre os Sergas. Sí. Se isto, o relevo anunciado se vai ter continuidade, pensa facer máis cambios na estrutura, máis profundos, ou quedarán aquí? Graciñas e disculpe. Vale. A primeira, xa digo que non estamos de acordo co decreto, outra cosa é que ten forza normativa, e, por tanto, a Xunta non lle queda outra que acatarlo, pero non estamos de acordo porque sabemos que na súa redacción, nas súas medidas, no seu plantexamento, no traslado de responsabilidades, non vai ser eficaz, porque non está ben plantexado, e, por lo tanto, decir que somos as comunidades autónomas as encargadas de vixiar o cumprimento, en fin, me gustaría que nos explicara o presidente do Goberno como hai que facer para ver se en cada domicilio particular se está producindo o cumprimento, como hai que facer para ver se en cada local comercial, en cada instalación industrial, cales son os medios, como hai que organizalo. En fin, eu creo que son medidas que postas sobre o papel, probablemente sin pensalas demasiado e pensando que son outros os que van ter que encargarse de executalas, isto sería... É moi sinxelo escribilas. Supoño que se a responsabilidade do control recaera sobre o propio que está establecendo as medidas, é dicir, se tivera que ser o Goberno Central o responsable do control, pois o mellor o pensaban dúas veces. Como non eran, pois eran medidas moi difíciles e prácticamente imposibles de cumprir. Eu a día de hoxe non teño a fórmula, nin creo que teña ninguén, para saber máis alá da concienciación das persoas como se controla en cada domicilio particular que se está poñendo a calefacción a temperatura que di Pedro Sánchez, sinceramente. Entonces, o aire acondicionado neste momento. Cando as cousas se plantexan mal, levan a estas consecuencias un pouco, en fin, non sei se surrealistas ou moi difíciles de contestar. A parte que nos corresponde, o que hai que facer, lóxicamente, apagado de edificios públicos que ven agora, instalación de portas que garanticen sempre que está pechado, cartéis informativos, todo iso que por máis, porque o decreto é moi confuso, supoño que ora, ou por lo menos o que coñecemos, está sin convalidar todavía, veremos como se vai desenvolvendo todo isto, pero a día de hoxe, o que podamos cumprir o cumpriremos, e o que sexe materialmente imposible, trasladaremoslle o Goberno que nos diga como hai que facer ou que nos diga con que medios hai que facelo, porque xa digo, creo sinceramente que moitas das cosas que se escribiron están pouco pensadas, por decirlo suavemente, dende logo non van ser eficaces, pero a Xunta de Galicia, na parte que se poida cumplir, xa digo que faremos todo o posible por cumplilas. Respecto a os trenes a abrir, bueno, que asistimos a un episodio máis, a unha reacción de Talgo, onde creo que pon negro sobre blanco
É certo que é unha versión de parte, pero parece bastante verosímil. Eu me dirixirei, ou sea, mesmo nos dirixiremos ao Ministerio de Transportes para que nos explique que hai de todo isto, porque, de logo, non é a versión dada polo Goberno ata agora, e, sobre todo, o máis importante, fora dunha discusión que, lóxicamente, ten a súa importancia entre unha empresa tan importante como Talgo e todo un Ministerio de Transportes, todo un Goberno central, a pregunta fundamental que me interesa a mí e creo que lle interesa aos galegos e as galegas e que sigue sin respostar, e eu ya fixen outro día directamente tamén ao presidente do Goberno, é cando Galicia vai poder ter eses trenes e cando se vai estender a alta velocidade ao resto de cidades os que ainda non chegou, porque esta discusión que xa digo que, en fin, bastante sorprendente, visto onte o que decía a empresa Talgo, a consecuencia fundamental é que nós seguimos sin saber, somos as vítimas de todo este lío, toda esta discusión, seguimos sin saber cando eses trenes que se nos prometeron para este mes de xullo que xa rematou, cando van estar. Non temos unha data certa, o presidente do Goberno se comprometeu a facer unha mesa de seguimento na que estiveramos e ali darnos toda a información. Eu agardo e recordarei tamén ese compromiso, esa mesa, igual que outras, que se comprometeu respecto ao viaducto da SEI, todo eso hai que facela xa, porque nos queremos ter información, no caso dos trenes a abril, moito máis sabido o que soupemos onte en virtude desa información ou deses feitos que, insisto, non son feitos de parte, pero que relataba Talgo e que merecerían unha explicación, que logo ninguén do Ministerio de Transporte se puso en contacto con nós, xa que non o fan, o faremos nós, e o primeiro que preguntaremos é cando van estar eses trens, seguimos sin sabelo, pasados ao mes de xullo. E, por último, relevos nos Sergas. Bueno, había, como decía antes, unha petición de relevo a instancia de parte, unha persoa pideu ser relevada, e, polo tanto, o que fixemos foi efectuar ese relevo. Tanto non hai a día de hoxe ninguna previsión de facer, polo menos ninguna previsión inminente de facer ningún outro relevo dese tipo. Sí que vai cambiar o equipo directivo que acompaña o que ata o día de hoxe era xerente da área sanitaria de Pontevedra Salnés, o novo responsable se anunciou a súa intención de ir renovando os equipos, e o resto, creo que neste momento, ademais, un momento especialmente complicado, nestes meses de brao, con todas esas circunstancias que vostedes coñecen e que están afectando a atención primaria, que hai que pedir aos equipos actuais e que traballen co empeño que están facendo ata agora. Sí, hola, quería preguntarle tamén en relación ao plan de aforro enerxético do Goberno. Decía que vostede que este decreto que non consideraba que non era eficaz, e hai outras comunidades como o País Vasco, por exemplo, que coinciden e din que van a ter o seu propio protocolo, o seu propio plan de aforro enerxético. Non sei se a Xunta estudia tamén facer algo similar aquí en Galicia. E tamén quería preguntar se estas diferencias que está habendo dentro do PP en relación á súa posición sobre o plan de aforro enerxético, cree que son boas, porque o PSOE precisamente está utilizando estas diferencias para atacar a Núñez Feijóo. Sí, mire, que esa é outra das cousas de un leendo o que coñecemos deste decreto, insisto, non convalidado todavía, e que parece que o Goberno Central acaba de descubrir a necesidade da eficiencia enerxética e a necesidade de facer actuacións con este objetivo. A Xunta de Galicia, dende o ano 2017, leva investidos casi 70 millóns de euros en melloras de eficiencia enerxética nas nosas propias instalacións. Temos un parque de edificios, vostedes coñecen, moi amplio, os propios da Xunta, edificios de xustiza, centros educativos, centros de carácter social. En todo iso levamos investidos alrededor de 70 millóns de euros, ademais de todas as axudas que dimos a diferentes sectores económicos, diferentes sectores da sociedade civil, para que, a súa vez, promoveran a eficiencia enerxética. Digo que, lendo este decreto, parece que acaban de descubrir esa necesidade. Por tanto, non me extraña o que di o presidente do Goberno Vasco, Lehendakari, dicindo que eles teñen, e nós tamén, os nosos propios planes para a eficiencia enerxética, as nosas propias medidas postas en marcha, por certo, hai moitísimo tempo, benvidos a darse conta desta necesidade. O malo é que se dan conta da necesidade, pero despois din que estas medidas mal pensadas encima non lles corresponden, non son responsables de si se aplican ou non. Ese é un dos problemas. Creo que o fixeron, ya digo, non só presidentes de comunidades autónomas do Partido Popular. Vostede citaba o exemplo do Lehendakari vasco, onde din que é moi difícil, o acabo de decir, hai certas medidas moi difíciles, por non decir imposibles, de asegurar
o seu cumprimento por parte das comunidades autónomas. Por tanto, creo que o que están dicindo os meus compañeros e compañeiras, creo que ao mesmo tempo están dicindo, e todos o saben, que algúns están estudiando a súa posible inconstitucionalidade, pero mentras, unha vez que este en vigor, eso hai que cumplilo. E eu entendín, xa respondín a pregunta anterior, que en eso estamos de acordo todos. Alguna pregunta máis? Moi ben, pois felices vacacións a todo o mundo. Agora, polo menos durante unhos xoves non nos veremos, eso será sinal de que todo o mundo estará descansando, polo menos os que poidan. Moitas gracias, felices vacacións.